Objetivo mareas de estrés. Diazepam e Cuba litro como ves. O médico confunde o mar como Everest. Abarca a destrozo, luz dun equinoccio. Minten como Pinocchio, facendo soliloquio. Vou de Big a Tokio, a nado pouco a pouco. O sal erosionando todo. En augas internacionais, cero puro faxes. Son as rochas vida, firme na marxe. Naufragando sen equipase. Non a suficiente tela para facerme un traxe. Somos ondas, ondas, a beira do mare. Ola teso, espuma branca, solare. A costa dureza, todo vale. Illas atlánticas freando tempestades. Moedas de plata que no ven. Exigir 1000 años de perdón. Somos como rochas a bater contra o mare. Pois a condenada a súa lei non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Stop, non queras foder con nos. O tsunami vai collerte perto. Fillas do sol, ese soa fuck, pop, pop. A lúa garda o segredo. Piratas con ron, abordaxe a estribor. Mete un popa toda vela e con decisión. As ardoras teñen voz, nebulosa sobre area. Miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Todos os días xogamos o mar, o en severos que prende fogo. Xa non hai máis que cantar, xa non hai máis que cantar. Se trata que no ven. Exigir 1000 años de perdón. Somos como rochas a bater contra o mare. Pois a condenada a súa lei non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Foi iguale, fomos rochas contra o mare. Tudo por mare, como santa liberdade. Llegarán de la mare las estrellas como abrigo para irnos de bajare, carabijo. Stop, non queras foder con nos. O tsunami vai collerte perto. Fillas do sol, ese soa fuck, pop, pop. Ese soa fuck, pop, pop. Yeah, yeah. Stop, non queras foder con nos. O tsunami vai collerte perto. Fillas do sol, ese soa fuck, pop, pop. Ese soa fuck, pop, pop. Yeah, yeah. Stop. Miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Collida da man contra vento e marea. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Benvidas, benvidos un luns máis, unha semana máis aquí ao Bar da Cantina, esta semana con moita polémica, esta semana con asamblea extraordinaria, esta semana na que se destituiu o adestrador todavía ás 20:24 minutos da tarde-noite deste luns. Non temos comunicación oficial do novo adestrador, repito, 20:24 minutos,
E tamén outra noticia, de novo derrota, 9º partido consecutivo sin conseguir a vitoria, esta vez foi en Terras Vascas ante o filial do Atleti de Bilbao por 2-1. E aquí estamos, Milito, boas noites. Hola, moi boas noites, Darío. Moi boas noites a todo o mundo, boas noites aí aos nosos televidentes ou telespectadores. Bueno, anunciábamos unha incorporación hoxe no Bar La Cantina para sair hoxe. O que pasa que precisamente por esos problemiñas técnicos que vos anunciábamos non puido ser. Entonces, bueno, deixámoslo aí en stand-by, non? Como se suele decir. Intentaremoslo para outra ocasión e deixamos aí un pouco o hype ese do novo convidado que deu respostas para todo, non? Na enquisa do Bar La Cantina. E bueno, sobre o partido, pois nada, outra derrota máis, xa son 9, con Vilachá pois ao frente, onte en Lezama. E bueno, pois como ben dices, 8:26 e todavía non temos confirmación oficial. Agardemos que o millor incluso pois hoxe pois durante este pequeno podcast pois a poida ver. Nada máis, ao parenteiro. Exactamente, Milito, un titular deste fin de semana ou desta semana. Batacazo en Lezama. Boas noites, Fiti, como estamos? Boas noites. Bueno, antes de nada quería mandarlle un saúdo e moito ánimo ao noso presidente, non? Que subiu unha noticia de que ia ingresar. Entón, dende aquí todo o noso apoio. E nada, aquí estamos unha semana máis, unha derrota máis. Vimos a non quentarnos moito, non? A falar desa asamblea tan máxica e intrascendente do partido. Bueno, xa a continuación falaremos e daremos os nosos detalles, non? Pulindo así certas cousas e a ver que sale. Como titular, aqueles maravillosos anos. Sí, señor, eu pensei nun titular que se me veu antes á cabeza, foi en Bilbao non houbo San Martiño. Non estuvo mal esa, non estivo mal tirada. O fiel, eso non sería, non? Me imagino que sería polo fiel seareiro, non? Verde, aí ha chegado... Hai un Aí o xogo de deixas. palabras por estas épocas de magosto e de castaña, de viño e sí, de máis. castañazo hubo bastante ali, sí. Bueno, eso está ben. Exactamente. E nada, pois veña, arrancamos entonces que hai moito do que falar e arrancamos con esa derrota en Lezama, derrota por 2-1 ante o Atleti de Bilbao B. Vamos alá, Milito. Cando queiras. Pois nada, partido, pois, pillaches moi un poquinho a contrapé. Foi a cortinilla. Estaba despistado. No, estaba aquí mirándolle un olliño outra vez a alineación que a verdade é que acordábame evidentemente, pero bueno, sorprendeunos un pouquiño, non? Sobre todo, bueno, algún que outro cambio, non? Volvía a Yacer a ese lateral esquerdo, onde, bueno, estábamos reclamando bastante. Hai que decir que non foi o seu mellor partido outro día. E creo que tamén esa doble parexa de mediocentros inédita, non? Xogando Aguza e Bastida, que en teoría o que facía era propoñer un pouquiño máis de fútbol e sobre todo de ter ou tratar de ter o balón. As bandas, por un lado, se non recordo mal, xogou Julen John e polo outro William de Camargo, que creo que será outra vez un dos centros a tocar neste análise, os extremos, que eu sigo sin velos, e bueno, pois o demais, a media punta outra vez gobernada por Ferreiro e adiante Mingo. Un 11 que, bueno, evidentemente de garantías, xa recuperando bastantes lesionados, apenas xa poucos, non comparado con fai 3-4 semanas. E, bueno, a verdade é que a primeira parte creo que foi unha primeira parte de medo dun equipo que se nota que está moralmente baixo, sen confianza,
eran incapaces, non, de trenzar 2-3 xogadas ou 2-3 pases, mellor dito, para construir unha xogada dende o inicio. Sí que é certo que o Bilbao propoñía unha presión, sobre todo neses primeiros 20 minutos, bastante intensa. Logo sí que é certo que non era tan efectiva, pero creo que en todo momento, na primeira parte, foi Milito, superior. sinto interromperte, pero temos Vale, anuncio oficial, Jorge Cuesta, novo sí, por adestrador do favor. Arenteiro, ás 20:30. Pois si, as 20:30 acaban de facer oficial. Acabo de velo, acábame de saltar a notificación, bueno, pois mira, coincidencias de la vida, eh, apenas 10 minutos despois de comezar o Val. 6 minutos desde que Bueno, introduxen sí, eses 20-24 minutos da noite. sí. Jorge Cuesta, novo adestrador de Club Deportivo Arenteiro, oficialmente. Anunciábamolo o sábado, porque, bueno, tiñamos a lixera sospeita delo de que se iba a facer oficial, de que o interés era grande e de que parecía que as cousas habían chegado ao bo término. E, bueno, pois aí está o novo adestador do Arenteiro, adestador novo, adestador de solamente 40 anos, con moi pouca traxectoria no fútbol profesional, sénior, donde estivo 2 temporadas, unha na Sarriana, outra no Bergantiños, pero facendo un traballo increíble. El formouse na base do Celta, pasando por diversos equipos, e incluso chegou a adestrar ao xogador de Club Deportivo Arenteiro, como é Marquitos, que onde coincidiu con el, bueno, un adestrador que coñece bastante o fútbol galego, que estou seguro de que ata agora seguiu bastante a primeira ref, sobre todo porque nese verão tamén sonou incluso para o equipo de maior categoría, como foi o Mirandés, sonou como posible fichaxe. Despois parece ser que tamén hubo interés de algún equipo de primeira ref, ao final non se concretou nada, e agora chega Espiñedo, un adestrador novo, con moita proxección, un adestrador que fai 2 campañas tremendas, tanto en Sarria, metendo en playoff en terceira ref, a un recén ascendido, como a Bergantiños o ano pasado, onde fai unha temporada máis que notable, salvando folgadamente. Bueno, pois xa temos novo adestrador do Arenteiro. Evidentemente acaba de saltar a noticia, xa vos pregunto por elo, e deixamos un pouquiño, continuaremos co análise do partido. Fiti, Darío, que vos parece? O perfil, máis que evidentemente o adestrador, que o mellor pois non é tan coñecido, e seguramente por moita xente. Pois é o que ves dicindo, non? É un proxecto continuista do que levamos estes últimos anos. Empezamos con Fran, continuamos con Javi, e despois con Jardiel, e creo que é interesante a proposta. Falta ver a ver que tal se lle dan os cromos que hai na plantilla, a ver se os dá xuntado, unido, sobre todo subido, levantar esa moral, non? Creo que é un proxecto interesante, pero creo que necesita reforzos en xaneiro para poder revertir esta situación. Pero, bueno, é un proxecto ilusionista, polo menos. Ilusionante. Darío, ti que percepción tes? Sí, Sen coñecelo moito, evidentemente. Non coñezo moito, pero como di Fiti, non? É o que tiña máis sentido, digamos, o perfil que tiña máis sentido un Club Deportivo Arenteiro, un xogador de aquí do país, un adestrador de aquí de Galicia que conoce o fútbol galego, un adestrador xove que quere dar o paso ao fútbol profesional, por aí iban os tiros os últimos anos, saliunos ben, agardemos que nos salga aínda mellor. Eu creo que, evidentemente, creo que se tocaron moitas opcións. Me parece, creo, confío que na decisión máis, non a mellor acertada, pero sí a máis sensata. Porque, bueno, como decía Fiti, un pouco continuar con ese perfil de adestrador que chegou sempre aquí, non? Ese Fran Justo, ese Javi Rey, evidentemente Jardiel pois non é galego, pero tamén é un adestrador dun perfil similar, novo, con as ideas moi interesantes, cunha proposta futbolística moi atractiva, non? No sentido de
ser protagonista, de xogar cara adiante, de ir cara adiante, de darlle moita importancia, sobre todo a hora de presionar en todas as partes do campo, non solo arriba, senón tamén en calqueira sector do campo. Suele xogar co 4-2-3-1, que, bueno, é un esquema que aquí está a orde do día e que creo que quizáis ese ou o 4-4-2, que despois a min deixoume algunha historia o partido de onte para poder creer que tamén o 4-4-2 é unha opción válida neste Arenteiro, e creo que a priori despois poderá pasar o que poida pasar, o equipo poderá se salvar, non se poderá salvar, pero a priori é a decisión máis sensata que se podía tomar, seguro que a máis doada, porque é un adestrador que vence en equipo, ou estaba no paro, é un adestrador que sei que ten unhas ganas de medrar enormes, e creo que aquí o pode facer moi ben, así que o gallá que sexa así é toda a sorte do mundo para Jorge Cuesta. Pois nada, se queres seguimos falando un pouco do partido de Lezama. Sí, continuando co tema eso da primeira parte, pois como estábamos dicindo, bueno, despois deste shock, non, de noticia que a todos nos estábamos agarlando, non? Eso, o gol que nos marca nesa primeira parte, pois creo que é outro fiel reflexo do estado do plantel, xa un gol que, bueno, é outro fallo defensivo que para min, se queredes debatímolo, para min é falta bastante clara, porque creo que non apugna ombreiro con ombreiro, senón que é máis ben como un empurrón, non? Cando Yacer xa ten gañada esa posición. Pero bueno, independientemente deso, sí que vai moi floxiño ao choque, cando, sobre todo, pois eso, o empuxa, está moi blando, e bueno, aí chega o 1-0. Na segunda parte, o Arenteiro sorprendentemente non modifica nada, non fai ningún troco, porque para mí, xa digo, a primeira parte non me parece nada boa, ainda que sí que hai dúas opcións de gol por parte de Mingo, sobre todo a primeira me parece bastante clara con ese 0-0, que non sei quen comentaba por aí, pero quizáis noutra ocasión houbera entrado ese balón noutros tempos máis anteriores, pero non foi así, chegamos con ese 1-0 a descanso, e na segunda parte creo que outra vez o Arenteiro, aínda que sale sí con máis presencia co balón, creo que unha posición, sobre todo a raíz dese 2-0, que chega despois bastante, non inútil, evidentemente, pero sí moi intrascendente. Intenta facer cambios, Vilachá, non sei, algúns non os acabei moi ben de entender, como a entrada de Braisval ou usar a Eliseo, tendo no banquillo, pois, por exemplo, Dani Romera, que non sabemos o que pasa con él. E despois, bueno, está o tema de William de Camargo, que a día de hoxe creo que é un xogador que non pode xogar neste equipo, non polo que non fai cara arriba, que, bueno, tú podes tentalo, na segunda parte incluso forzou un amarelo entre o minuto 50 e 60, que bueno, que estuvo ben, un balón parado, pero xa non é eso, é dicir, tú podes fallar adanto que queiras, se o intentas, pero creo que cara atrás, esa banda dereita, sobre todo na primeira parte, foi unha auténtica autopista. E nada máis, chegou ese 2-0 nunha xogada onde creo que Jordan está mal e onde creo que Diego tamén está mal, e non por ese rexeite no tacón de Jordan, senón máis ben por nesa segundo balón, nesa segunda xogada, creo que está moi endeble na disputa con Ivón, o media punta do Atleti de Bilbao, e Diego creo que vai moi arriba, non? Creo que a ventaxa leva en todo momento Jordan hasta que lle pega o balón aí atrás, e creo que a saída de Diego moi en falso e moi adiantada. A partir de aí o Arenteiro tentouno con máis corazón que outra cousa, porque fútbol, xa digo, pouco, escaso fútbol, por desgracia, non o que nos ten acostumados este equipo, entrando xogadores como pues, Dani González, estaba Ferreiro por aí, pero non se daba xenerado nada. Creo que o maior perigo que chegou do Arenteiro foi a balón parado, así veu o 2-1 nun rexeite, non? Nese disparo dende o borde que non sei ahora mesmo, non me acordo quen é, e Ochoa está atento para desviar, consigue o 2-1, pero creo que dai ao final do partido o Bilbao mata moi ben o encontro, non se xoga apenas nada, e bueno, un 2-1 que fai que non sumemos outra xornada máis e que sigan aumentando as dúbidas neste equipo. Non sei que opinas ti do encontro, Fiti?
Pois creo que un dos peores encontros desta tempada, non? É o que dis ti, o sea, notase moitísimo que os xogadores teñen un estado de ánimo moi baixo, o sea, non se tratou en ningún momento de xogar, a máis o Bilbao, que é un equipo aguerrido, non? Que presiona moi ben, pero é un equipo que lle podes quitar a pelota, non é o seu forte, digamos así. E o plantel inicial, pues, creo que ia por aí, pero claro, ti non podes salir contra un filial con 9 xogadores, porque o que dis ti, William de Camargo é inoperante e Julen John é outro inoperante. Entón, xogarse en bandas contra un filial, pois defensivamente notouse, non? Facían unhas transicións, de feito o primeiro gol é unha transición que empeza pola banda dereita deles, metes hacia o dentro, creo que aguza, que no rexeite, fai un despexe hacia a portería, e, bueno, a min unha falta clarísima, e aí empezou o desastre, non? Despois veías moitas veces a aguza, que suponse que o capitán do medio do campo, non? O que leva a varilla, a batuta, pero veías que cada vez que recibía o balón era un patadón para diante. Non buscaba un pase en corto a un compañeiro, nada. Sin mirar xa era un patadón para diante e que Mingo loitase o que puidese. Outras accións así que me chamaron moitísimo a atención, e sobre todo en Diego, que Diego, hai que dicilo, ten un desplazamento espectacular. E daban o pase a cara atrás e pumba, pelotazo, sin sentido. Entón, non había claridade, non había ideas, parecía que os xogadores estaban derrotados xa no minuto 1. Claro, despois é o que dis ti, non? Temos esas dos ocasións de Mingo, sobre todo a primeira, cando as cousas están mal dadas, a pelotiña non quere entrar. E despois na segunda parte, pois, máis do mesmo, non? Todos contábamos que no descanso habería un par de cambios para darlle un pouquiño de velocidade. Destacar dese partido, pois a volta de Cuéllar, creo que é unha moi boa noticia para o club. E sobre todo o primeiro gol de Ochoa, que pode vir moi ben anímicamente. O resto do partido, a segunda parte, creo que non, é que fomos inoperantes. Tamén hai que destacar unha xogada na que pareceume, saliu mal, non, pero creo que cando estás achuchando non podes sacar unha falta ao porteiro, último xogador, colgala, pasou o que pasou, non o expulsaron, porque eu creo que quiso compensar o primeiro gol, porque cando fan unha contra, Diego toca o balón ca man, era man e rosa. Entón, eu penso que non lle mostran a imaxe que despois sale a posteriori, que se ve perfectamente onde ve que se lle dá Camau, pero creo que cando están no VAR revisando a xogada, creo que en ningún momento lla poñen, porque despois na continuación sí que aparece esa toma máis fixa que se di Darío. O sea, eu creo que esa mao non apita porque o que pita é unha falta previa, por eso non pita mao. Sí, hai un pequeno contacto, pero facía o gesto cando pitou a falta de que estaba empurrando, entón eu creo que non pita mao porque xusto antes. Pero non teño a certeza de se foi antes ou o Galiña, a verdade, non sei moi ben. Non, foi primeiro un puxón. Sí, bueno, puxón é por eso que ya faltiña. Sí. Eu creo que foi por compensar o primeiro gol, non, porque, a ver, a expulsión era clara. E nada máis, dese partido que non hai moito máis que salentar. Sí. Que viñémonos con un 2-1 xen lesionados. Hai que pensar así. A ver, eu teño claro, xa te deixo se queres comentar algo, Darío, porque comentaches o nome de Cuéllar. Eu creo que, bueno, Cuéllar evidentemente outro día o que participou, viso e activo, saca aí un bo centro que non chega a nadie, hai un pola dereita, vino participativo, notase que ainda non está ao 100%, pero creo que tanto el como Ochoa teñen que ser homes capitais neste equipo, trascendentes, ao máis non poder. Creo que non podemos permitirnos o luxo de deixar certa xente no banco. Bueno, Cuéllar quizáis outro día porque era o seu primeiro partido despois da repetición, é normal, pero creo que Ochoa ten que ser titular neste equipo, pero vamos, sexa de segundo dianteiro, sexa en banda, sexa donde sexa, creo eu. Non, Darío? Sí, Cuéllar creo que vai ter que esperar un pouquiño máis para irse adaptando pouco a pouco, vendo unha lesión grave, creo que iránlle metendo pouco a pouco a carga de minutos.
Sí, a ver, un pouco na torna vosa, non? Un partido destos de que parecía que o equipo non tiña moi claro a que xogar e como decía Fiti, non? Un equipo que parecía que saliu derrotado no primeiro minuto. Evidentemente, creo que a situación non é a mellor para ir a competir a Lezama sin adestrador, bueno, un adestrador, digamos, provisional, e todos os problemas que hai internos e que o Arenteiro ven unha racha malísima na que non sale nada, porque ben é certo que ao principio de temporada, bueno, pues, uns partidos xogabas mellor, outros peor, pero sempre rascabas puntos. Pero que agora non rascas puntos nin cando xogar ben, nin cando xogar mal. Entonces, pois esas dinámicas cando son cara abaixo necesitan un revulsivo que o cambie. Veremos se ese revulsivo é Jorge e esperemos que así sea. Pouco máis do parte de Lezama, non? O Arenteiro aproveitou esa de Martín Ochoa que sigue demostrando o nivel, para min está a un grandísimo nivel e precisamente o que lle falta o gol, non? Creo que estaba respondendo ben tácticamente, dando todo en todos os partidos, en cada minuto que estaba, pero sempre lle faltaba o gol. E mira tú, nesta casi sin querer, pois vai e mete. Agardemos que sirva de algo, que polo menos colla confianza nese sentido, non? Sí, de feito, é un bo reflexo partido da situación por Mingo, precisamente, non? Na primeira parte ten unha que non sei quen dicía outro día nese famosísimo grupo de WhatsApp que se ten a mesma ocasión en setembro, vamos, de 100 veces marcar 100. Seguramente. É un fiel reflexo da situación do equipo. Pero, bueno, veremos se con Jorge remonta a cousa. Esperemos que sí. O galla que sí, o galla que sí. Bueno, creo que máis ou menos está todo bastante repasado do partido. Creo que podemos ir coas notas. Hoxe, evidentemente, como nos falta esa persoa, tiñamos unha distribuición, ahora temos outra, entonces, bueno, vamos ir facendo máis que nada a mau alzada, como se facía no colexio, non, Darío? Veña. Veña, vouche que eu cantando os nomes, vou eu dando as indicacións para ir dando esas notas. Evidentemente, Darío, vamos comezar co porteiro veña, estrénate con Diego García. Pois un 2. Mala nota porque evidentemente o primeiro gol pareceme bastante que se pode facer bastante máis, creo eu, creo que ten unha reacción bastante lenta e creo que o segundo pois as imaxes falan, non? Evidentemente pilla o descolocado moi fora de posición e é un gol que non se pode conceder. Vale, pois vamos a seguir co lateral dereito, vamos a seguir con Fiti, como non, un dos capitáns, Jordan Sánchez. Un 3. Sobre todo a acción do segundo gol creo que o que lle marca, non? Non fixo un gran partido e esa acción que nos custa o segundo gol non anda no seu mellor momento, a ver se xuntos hai unha unión de vestuario e arriman un pouquiño o ombro e salen desta situación entre os capitáns, os veteranos, a ver que pasa aí. Pois sí, vale, pois nada, imos con Gorka, vou facer eu. Voulle dar un 4, creo que non lle chega para probar, non creo que sexa o peor da defensa outro día, pero non sei isto si evidentemente é cousa pois táctica de adestrador, de decir que hai que xogar sempre ca saída con Diego, pero que outro día, máis xogando polo perfil zurdo como xogou, creo que non ten saída cara adiante para poder dar un pase, salir un pouco en conducción e buscar ese medio centro. Sempre reculaba, nin xogaba co lateral e sempre volvía atrás. Repito, non sei se é cuestión de táctica de partido, por así decirlo, pero era moi plausible o outro día e despois, bueno, creo que nun par de accións non está moi acertado e xa digo, non creo que se fora o peor da defensa, pero non me dá para probar, así que un 4 a Gorka. Imos agora con Luca Lor, Darío, outro central de Clube Deportivo Arenteiro. Sí,
Para min, de novo, ainda que non foi o seu mellor partido, evidentemente, pero de novo un portento na defensa. Ui, hubo aquí un error. Puxeches un número antes que o nome. Sí. Eh, xa se viu, non? Sí. Un Non 6 pasa do calor. nada. Un 6 Lucador logo. Sí. Vale, perfecto. Imos con lateral esquerdo. Outro día, pois eso, entraba Lluís Jácer, que facía tempo que non collese titular de lateral esquerdo. Que che pareceu, Fiti? Outro 3. Creo que sufriu moitísimo na parte defensiva, todo pola culpa da inoperancia de William, pero que lle pillaban moi fácil as costas. E xa, bueno, xa vimos o primeiro gol, que tamén unha acción súa, non foi o seu mellor partido. E en ataque tampouco é que estivese moi activo. Vale, vamos con Aguza. Vou non facer eu o medio centro do Arenteiro, ese ancla, ese timón, que estou bastante de acordo con Fiti, non estou bastante de acordo tamén, ainda que sone un pouco dispar. Me refiero, creo que non o vou aprobar pola imaxe do equipo, voulle dar un 4,5, pero sí que é certo que penso que foi o único xogador que, sobre todo nesa segunda metade, intentou dar pases cara adiante, buscando xogadores de 3/4. Nun par de ocasións topou a Ferreiro, que puido levar o balón cara adiante, e foi do pouco destacable de Aguza. Entonces, bueno, para eso, para Aguza, un 4,5. Imos co outro medio centro, neste caso, Darío con Bastida, o outro medio centro que acompañaba a Aguza outro día. No, é que, claro, depende. A min costame moito ser objetivo cos mediocentros porque depende con quen o compares, pois poderlle dar unha nota ou outra, non? Entonces, voulle dar un 5, veña, a Bastida. Sálvalo da queima a Bastida. Polos pelos. Darío como profesor tiña que ser un espectáculo. Era mellor como alumno. Xa que non me daban a min, non sei. Sí, señor. Bueno, vamos con Ferreiro, nesa media punta, Fiti. Como viches o centrocampista de Baños de Molgas? É que pouco o vin, porque con tanto pelotazo, a verdade é que non se puido ver moito a Ferreiro. Entón, voulle dar un 5 por ser Ferreiro, basicamente. É que non estivo activo. Imposible con eses balonazos, non? Sí, era o único xogador que intentaba un pouco de ter ese control na segunda metade, pero bueno, o que falábamos. Vale, o seguinte, pois fago eu, Julen John, que outro día xogou nesa banda dereita, unha banda dereita que non lle de nada, o sea, é moi familiar, porque ali xogaba sobre todo nesa época de xuvenís na canteira do Madrid, onde máis destacou, e a verdade é que outro día pois estuvo outra vez un pouco gris, intentou loitou, pero creo que nun esforzo bastante inerte, por así decirlo, e bueno, creo que non estuvo ben. Perdón, non din a nota, un 3 para Julen John, pero bueno, creo que evidentemente outro suspenso do partido do xogador vasco. Darío, imos agora co outro extremo do partido, William de Camargo, toca a ti. Exactamente, bueno, William de Camargo, pois outro 2 que vou dar, unha de cal e unha de area, porque xogador que estaba fora de posición nas tareas defensivas todo o rato, vímoslo dicindo nos últimos partidos, perde un balón arriba non vais a defender, despois en 2-3 opcións polo menos que me fijei eu de que estaba o balón noutra banda e ele estaba completamente descolocado, non estaba basculando ca defensa, e evidentemente iso genera huecos e genera descoloques nos seus compañeiros por ter que fazer esa cobertura. E cando eso sale mal, ainda por encima no que pode destacar el, que no aspecto técnico e da calidade, pois tampouco lle está salindo as cousas, pois
pois neso se resume o partido e un 2 para William de Camano. Perfecto, vale. Vamos ahora co punta de Fiti con Mingo, o dianteiro do outro día en Lezama. Pois voulle dar un 5 polo traballo que fixo. Matouse a pelear cos centrales. Sí que é verdad que tivo esas dúas ocasións claras e fallounas, pero bueno, como dixen aquel día con Ochoa, o traballo que fixo no campo de matarse con dous centrales pareceme un traballo espectacular. Non tivo a sorte do gol, pero hai que recoñecer o seu traballo. Perfecto. E nada, comezamos xa ca rolda de trocos cos que entraron dentro do banco. Empezamos con Jaume Cuellar de Darío, este bueno facer eu, e voulle dar un 5. Voulle dar un 5 a Jaume por todo o contrario de William, sobre todo polo esforzo, pola entrega, porque hai unha xogada que se faz as comparativas son odiosas, pero hai unha xogada onde Jaume na banda dereita perde o balón, en vez de quedar lamentándose porque non lle saliu a acción, baixa de novo, corre para atrás cuns 40-50 metros e acaba facendo falta cunha tarxeta amarela. Evidentemente, pois, o resultado non foi o mellor, pero é un xogador que fai ese traballo, non? Se tú faz o traballo de buscar ese encare, de buscar a xogada, cando perdes o balón, o que tens que facer, pois é precisamente eso. Pero bueno, intentou uno, creo que puxo como dixemos antes, un bo centro que se pasea por diante da área do Bilbao, que se está algún xogador larenteiro, pois vai para dentro, e bueno, en definitivamente, agardemos que pouco a pouco se poda ir vendo a mellor versión de Jaume Cuellar. Ahora imos con Diego Moreno, Darío, que entrou nesa segunda parte para doblar ese carril, non? Con este doble troco que fixo Vilachá. Un 5. Outro 5. Vale. Sí que é certo que tuvo algunha acción aí de chegar á línea de fondo e meter algún centro. Bueno, estuvo algo activo, polo menos. Sí. Imos co siguiente, que non é outro que Martín Ochoa, Fiti, o que conseguiu o gol do Arenteiro. Marcou o gol, eso sempre hai que premialo, imos de dar un 6. E que continue a racha, porque o traballo que está facendo é inconmensurable. Vale, perfecto. Seguimos con Brais Val, o mediocentro que ata agora estaba sendo un dos fixos de Jesús Arribas. O domingo pois empeza dentro do banco. Creo que entra nun partido donde non sei se é o cambio que máis pide o encontro para remontar un 2-0, pero bueno, non sei se é que non tiña outra opción máis que facer ese cambio por algunha molestia ou por algunha cousa que vía Vilachá, pero certo que, perdón, a nota que me estou despistando, un 3 para Brais Val, e creo que, bueno, pois non foi algo que cambiara o partido e non creo que sexa tanto culpa dele outro día, porque non era a situación de partido para Brais Val, me parece a mí. Así que eso. Imos seguir e acabamos xa con este nome, Falcón, Eliseo Falcón, Darío, que entrou nese último momento por Lluís Jácer. SC. Exactamente. SC, vale. Sí. SC a Eliseo Falcón. Vale, perfecto. Pois nada, imos agora co adestrador, con Vilachá. Algún quere ser o primeiro en dar a súa nota? Fiti, que sei que tú sempre te mollas. Un 3. Creo que cometeu os erros do pasado e non se pode sair ao campo con Julen e con William no mesmo 11. E depois os trocos, creo que o que estabas comentando ti, pouco sentido. O sea, cando tens que ir por o partido e meter a Brais, non lle veo moito sentido aí. Creo que non sei se estaba Dani todavía no banquillo. Sí, Dani González. Que non o valoramos tampouco, non? Non entrou, Dani non entrou. Bueno, é certo. Estaba falando de Dani, non entrou. Perdón. Que tendo a Dani no banquillo, que entre Brais Val, pois pareceme que non dar señales de que queres ir polo partido. Sí, Dani, incluso Romera, que tamén o falamos, non?
Sí, non sei, algo pasa aí que se nos escapa. Vale, Darío, Luis Vilachá, que nota lle deixas? Ou lle das? SC. SC tamén. Sí, porque valorar un adestrador por un partido vendo as condicións na situación na que está, pois, non sei, pareceme. Pero ben é certo que, como concordo con Fiti, non estou de acordo nos cambios, non? Independentemente da situación e do papel que tiña que facer Luis Vilachá, non estou de acordo, por exemplo, no cambio de Brais Val, non? Se queres ir a polo partido tendo un xogador como Dani González, non, a non ser que non estuvera ao 100% para xogar, non ten moito sentido. Pois eu voulle poñer un suspenso, voulle dar un 3 tamén, como lle diu Fiti, polo mero feito de eso. Cabreame, acabei moi cabreado ante o partido de ver como se desbotan 60 minutos de partido cun home que non che está aportando nada ao equipo. Eu non sei, ao mellor eu son unha persoa moi maniática, ou son unha persoa moi cando collo con algo e vou hasta o final e vou cego, pero creo que é unha persoa ou un xogador William de Camargo que se ve que non está en condicións para xogar e que se ve a hora de correr. Véselle que non é que este o 70%, é que está o 20%, nada máis. Sendo xenerosos, é dicir, é un xogador que chega tarde a todas as xogadas defensivas, que está mal ubicado, que non ten ese esforzo, e que o Bilbao nesa parte, na primeira parte, todo o tempo por esa banda dereita, como clavos. Evidentemente, Yacer, pois non é aquí Paolo Maldini para poder defender todas esas embestidas. Entonces, eu creo que para min xa está empezando a ser unha falta de respeto que está pasando con este xogador. Bueno, xa valoraremos, pero bueno, doulle a nota tan baixa non só por eso, senón polo plantexamento que me parece que, aínda que acerta en certas pezas que me gustou a hora de velas no 11, creo que non foi o suficientemente valiente para poñelas un pouco en disposición de xogar algo distinto. Entonces creo que é un pouco que lle achaco e por eso lle dou un 3. Queres usar o comodín? Cabellaríades algunha nota? Vedes as notas relativamente ben as dos vosos compañeiros? Si, eu esta vez non toco. Eu tampouco, Melito. Eu tampouco, eu único baixalle un pouco máis a William, pero me parece que co 2 tamén está ben suspendido. Moito máis tampouco podes baixarlle. Sí, a un 1 por esa tarxeta amarela que sacou na segunda parte, un pouco máis. Pero bueno, que me parece ben, quero dicir, o 2 tamén está perfecto. Nada máis. Vamos comentar, se queres, tes por aí a clasificación, comentámoslo un momento e ímonos xa rapidamente á última parte do programa. Aí a temos pinchada. Vale, pois Dalle nada, volta. evidentemente, bueno, empezamos a queredes polo Arenteiro, porque, bueno, novedade, non sei se algunha vez, non me acordo ahora de memoria, penso que non, que é a primeira vez nestes 3 anos que estamos de colistas, ou ao mellor nalgúna primeira xornada pudémoslo estar, ou na segunda, pero non o recordo, a verdade. Bueno, hai 10 puntos e a 3 puntos da salvación, pero bueno, non nos podemos relaxar porque como se siga abrindo brecha, que trole, estarío. Como se siga abrindo brecha, pois vaise poñer a cousa moi difícil. Pola parte alta, o Tenerife nese duelo co Celta B gañou por, creo que foi 4-1, ou me parece que foi algo así, ora de memoria, ou 4-0, perdón. Co Celta B sigue con 25 puntos, o Racing de Ferrol volve a gañar na casa, 23 puntos, o Avilés despois do empate colleitado contra o Arenas de Guecho, 21 puntos, Celta B 21, e Real Madrid Castela 21. Outros galegos, o Pontevedra está aí sexto a 4 puntiños de playoff, pero xa se empeza a abrir un pouco flecha de playoff despois do empate con Mérida. O Lugo, despois de empatar no Toralín, nesa mitad da tabla con 15 puntos, Ourense, pois que estaba atado agora colista, gaña na casa o Guadalajara e ponse ante penúltimo con 12 puntos. É así un pouco como está a clasificación. Recordade que pa semana hai derbi, Arenteiro-Ourense, sábado, 6:30 da tarde, no Espiñedo, e ese debut de Jorge Cuesta na casa, nun derbi, que seguro que é unha maneira moi bonita de comezar esa trayectoria en Club Deportivo Arenteiro. Sí, veremos o que acontece, o Galla conseguir os 3 puntos.
que serían importantísimos de cara á clasificación, de cara á moral do equipo, de cara a ese digamos, cambio de dinámica que se pretende con o Jorge Cuesta e ojalá, sería un bo comezo. Unha cousa rápida antes de pasar xa ao tema da asamblea. Preguntaba por aquí Óscar que vos parece, que me parece interesante porque a mí deu a mesma sensación. Se pode ser que no primeiro gol Diego dé por feito que vai pitar falta. Comentámoslo antes, a mí parece unha falta moi clara, pero bueno, A mí creo que tamén. non é excusa para despois no que pasou no partido, pero eu creo que é unha falta clarísima, vamos. Sí, a mí me parece. Eu non sei como na repetición, porque en directo, bueno, podeche parecer unha carga pues, menos, digamos, non sei como chamarle, bueno, menos forte, pero que na repetición é clarísimo, como intenta meter o ombreiro para desfacerse do defensa, non sei, non entendo como non se pode pitar. E ainda así, Diego, non terías, o sea, non podes, por pensar que vai pitar falta, non intentar atallarse o balón. Sí, non creo que sexa cuestión de eso. O sea, non creo que, ademais, pasa un tempo considerable, quero decir, dende que rouba, home, non pasan 20 segundos, claro, pero quero decir que non é inmediato, non? Por así decirlo. Creo que non. Non sei, é que a reacción é un pouco rara. O mellor queda un pouco, queda un pouco xoqueado, non? Como que agarda que lla piten, pero como ve que non, o mellor non reacciona a tempo. Eso pode ser. Sí, é como que non reacciona esperando, non sei, hai algo raro. Pero bueno, sí que me parece unha falta clarísima. Sí, xa para pechar isto, mándanche por aquí un refrán para o amigo Milito: cando o ano é de piollos, pouco importa cambiar a camisa. Pois agardemos que esta camisa traiga sexa boa. desinfectante. No, boa pero bueno, que os piollos non salten a ela, non? Por así decirlo. Que a camisa se manteña limpa daqui a final de ano. Exactamente. Bueno, os piollos veñen ahora. Os piollos veñen ahora. Veña, pásalle a asamblea. Veña, vamos entonces a esa asamblea ordinaria, perdón, Varganovas. Asamblea extraordinaria que falaremos dela na sección novas. ClickUp is the AI Pois xa estamos por aquí. Por onde queredes empezar? Sí, vou dar os resultados rapidamente, despois xa, se queredes, pois falamos un pouco desa asamblea e se queredes tamén podemos comentar algo máis do adestrador desa nova que saltou en directo no partido. Nada, en canto os dous equipos seniors do Alenteiro, o partido que tiñan que disputar o filial co Piñeira Seca foi suspendido. Non me enterei moi ben, non me enterei ben do motivo. A ver se alguén nos pode iluminar polo chat. Exactamente, se alguén o sabe e non o se pode sabe comentar. exactamente o motivo da suspensión, pero bueno, parece que non se disputou o partido. Eu cando vin fai un rato buscando un pouco os temas que sempre buscamos para antes de dar os resultados e demais, pois vimos que non se había xogado. Non, creo que o Alenteiro non subiu nada sobre isto, non? Non sería por falta de fichas, non? No, en teoría entendo que non. Entendo, vamos. Era para ir enlazando co tema da asamblea, que tanto presumían de fichas. Bueno, pero xa che digo, non sei cal foi o impedimento. E bueno, despois co tema do femenino, pois as nosas rapazas xogaron na casa contra un equipo que, se non me esquezo, xogaba o ano pasado con elas na anterior liga, que subiron xuntas, e o Antas. Empataron a 2 na casa, Alenteiro 2, Antas SD 2, e, bueno, aí siguen as nosas, mitade de táboa, 8 oitavas clasificadas, 12 puntos, a 9 da promoción, pero tamén cun bo oco sobre o descenso, a 6 puntiños. Así que, pois, que siga así a cousa, que vayan pa diante
e que seguro que chegarán moitas máis victorias, Darío. Agardemos que sí. Pois sí. Creo que ninguén puxo por aí aínda nada, non? Mal estado do terreo de xogo, di o Apóstolo. Di por aí. Hostia, temporal, puxeron por Mal aí tiña que tamén. estar. Pola Sí, chuvia, sí. quizás. Temporal, bueno, quer decir, serán as túas Sí. consecuencia da outra, non? O temporal, pois, o mal estado do terreo de Jarreu xogo. ben o sábado. Sí. Non sei se era o sábado ou o domingo o partido, non sei cando estaba fixado, a verdade, pero bueno. A verdade que leva chovendo, como dicimos aquí, de carallo estes últimos días. Pois nada, pois eso, pois suspendido queda e agardamos outra fecha. Así que nada, se queredes podemos introducir tema asamblea, se queredes comentar algunha cousiña, aínda que, bueno, xa outro día subimos as verbas do presidente en esa roda de prensa que fai tras a asamblea. Que vos pareceu? Que vos pareceu a roda de prensa? Que sensación quitades? Como vos quedou o corpo? Dende o meu punto de vista, no tema de transparencia, pois intentaron ser un pouquiño máis transparentes, non? Nese aspecto de comentar onde viñan os cartos, quen era o inversor que estaba poñendo os cartos, pero a hora da verdad creo que volveron facer o de sempre. Volveron a esconder a man, volveron a rirse dos socios. Aquí transparencia a que queren eles. Creo que hai moitas cousas que tiñan que haber dado luz, non? Creo que moitos quedamos ca resposta na boca, o sea, unha das miñas preguntas quedou totalmente sen contestar, outras do noso compañeiro Gonzalo quedou totalmente sen contestar, a do outro socio, creo que era Diego, tamén contestaron o que lles deu a gana. Unha asamblea que durou 1 hora 19 minutos, das cales media hora tranquilamente pasouse falando de que temos 300 fichas, todos orgullosos das fichas federativas, sí, pero as contas ocultas, os movementos ocultos, as explicacións que se lle pediron ocultas. Entón, que houbo máis transparencia que outras extraordinarias? Sí, pero falta moitísimo por dar luz, non? Sí, polo menos diron un paso adiante. Eu de feito, felicitei ali en directo na asamblea a Argemiro mentre se estaba dando nunha das preguntas, porque sí que me parece que polo menos no tema económico, despois poderás estar máis de acordo ou menos de acordo ou decir o que queiras, non? No sentido de que faltan máis datos, por así decirlo, non? Pero creo que polo menos outro día fixeron un exercicio de transparencia nese aspecto. Quero decir, Argemiro, no tema económico, porque foi o que comentaba el ou o que expuxo, e creo que nese apartado pois estivo ben. Creo que pois esa pregunta, por exemplo, cando nos intentamos enterar la situación, como se chega a esa situación en febreiro, sabendo que pasa antes, sabendo un pouco os datos, non? Que creo que é un pouco vox populi no pobo, e o que pasa un pouco despois, non? E creo que aí non lle debeu de gustar a pregunta ou non sei moi ben por qué, pero bueno, creo que quedou un pouco no aire ese tema. Entendo que por outra parte é normal, o mellor non queren falar de outras persoas, etcétera, pero creo que eso queda no aire. E despois no relativo ao económico, que repito, podes estar de acordo, non estades de acordo, o que queirades. Podemos creer o que nos din, podemos non creer, porque penso que isto para ben había que facelo cunha pantalliña onde houbera unhas gráficas, os gastos, bueno, eso xa evidentemente xa é ao mellor pedir peras ao olmo, pero que sí que me impacta a min de verdade no tema económico é que se excusan en nunha subida de 5.000 euros nas subidas de salarios do mínimo desta tempada. A mí o que me chirría moito é como podes presupuestar o primeiro ano a principio de temporada 1,5 millón, creo que logo baste incluso aos 1.800.000, 1.900.000, non me acordo exactamente en que cifras acabara, pero preto do 1.800.000, 900 seguro, e como hoxe podes estar en máis de 3 millóns de euros. A min iso é algo que me descoloca a día de hoxe, porque non hai unha subida tan
grande dos costes como para subir 1.200.000 euros ou 1.300.000 euros o presupuesto dende o primeiro ano a este terceiro. A min é o que me chirría de todo isto. Sí, eu non pude estar na asamblea, pero outro aspecto curioso, non? Que as últimas asambleas veñen sendo xoves en vez de venres como eran sempre. Como diste ti, Milito, deron polo menos un paso adiante que se lle pedía de máis transparencia, polo menos nas contas. Creo que veñen con un ano e medio de retraso, pero bueno, como é o refrán, nunca é tarde se a dicha é boa. Sí. Despois, poderelas creer ou non, poderelas confiar máis en elas ou non, pero bueno, polo menos non esquivaron esa bala como estaban facendo nas últimas asambleas extraordinarias. Ben, é certo que esa pregunta que lle fixeches tú a Emilito non foi, penso que a que menos se respondeu, porque todo o mundo sabe por onde iban os tiros, e eles mesmos sabían por onde iba a pregunta, e evidentemente non a contestaron porque non quixeron. Tamén se errou un pouco digamos, a primeira intervención de Xampinal, non? Expoñendo o número de fichas que había en toda a base, dicindo que era, bueno, non sei se é certo ese dato ou non, que era a base con maior número de fichas, pode ser por... Non sei se era de fichas ou de equipos, perdón. De fichas, De fichas. falaba de fichas. De equipos dixo que non, que había algún equipo que Ourense, incluso pode ser. tiña igual ou máis. Sí, Ourense, non sei se era un deles, pero falaba de tema de fichas. A ver, non vou ser eu quen retire ese dato, ni moito menos, porque non o sei, pero creo que tampouco estamos nunha situación para presumir da nosa base hoxe en día. Creo que iso é entendible por todos e dai os resultados. E moito menos das instalacións, porque falaba tamén de que nos últimos 10 anos pode ser que triplicaran ou duplicaran fichas, se non entendi mal ou se non recordo mal, e as instalacións siguen sendo as mesmas de cando xogaba eu ao fútbol, ou cando xogaba de vos ao fútbol. Entonces, evidentemente, iso é un aspecto do Concello, pero o Arenteiro tamén é cómplice do que está sucedendo e das deficientes instalacións. Os rapaces, poñía outro día o partido Bloque Nacionalista Galego que reclamaba explicacións do que pasou, que parece ser que bueno, estáse mandando digamos, a equipos da base a xogar a Salamonde ou outros campos de fútbol, e, sin embargo, outro día xogou o Cente en Auceira, non? Cedeuse o campo. Bueno, pois creo que deberían dar explicacións e o trato a base, pois, evidentemente, é moi mellorable. Sí, dende logo que sí. E despois, bueno, hai outros temas tamén, xa quitando un pouco económico, porque despois, evidentemente, botouse o das novas aportacións, isto, ata que punto despois, unha vez a SAD aprobe esa conversión, veremos o capital co que se acaba, bueno, non sei, a min isto xeirame a outros casos que non quero recordar de outros equipos en situacións similares que bueno, evidentemente non son futurólogo e menos economista, pero vamos, a verdade que o que se aprobou outro día tela marinera, pero bueno, é outro conto que xa falaremos. Tamén creo que na primeira intervención de Xampinal, facendo un pouco de repaso o tema deportivo estrictamente, falaba do modelo que se está implantando agora, sacaba un pouco de peito por eses 9 futbolistas de idade sub-23, dos cales algún, hai que decir, que levan xogados menos de 50 minutos, e non sei como vedes este tema, se foi un pau a anterior dirección deportiva de como levaba as cousas, se é un cambio que eles consideraron ou un modelo que vedes que pode producir millor. Non sei como vedes este tema que comentaba Xampinal. É que depende, a idea está moi ben, traer xente xoven,
contrato de 2 anos, pero claro, dime ti que sub-23 está dando nivel, e que non hai nin o primeiro. Entón, Mingo, nada máis, e Ochoa un Mingo, pouco, se queres, pero non é da túa propiedade. claro, de que te vale ter moitos xogadores No, bueno, sub-23? perdón, estou dicindo Mingo unha sí. colada. Estou dicindo unha colada. Mingo non é sub-23. No, pero Ou é é da tua sub-23. propiedade. Xa, vale. Pero pensei que estaba dicindo unha colada agora. Pero non, o sea, é que se non dan o nivel, de que che vale? Exactamente, Xa. eu creo que foi evidentemente un pau, e xa non é o primeiro a anterior dirección deportiva, e bueno, eso é unha opinión que pode ser máis acertada ou menos, eu tamén son dos que creo que o primeiro ano sí che pode valer ese sistema, pero pouco a pouco tes que intentar sacar un pouco de rédito con esas apostas, pero evidentemente tampouco podes botar peito cando, salvo dous xogadores en activo, como se di últimamente, están dando o nivel como para unha futura venta. Entonces, bueno, creo que hai que seguir traballando, a idea está moi ben, pero como se suele dicir, as contas a final de temporada. Vale, Totalmente. se queredes se queredes comentar algo máis da asamblea e algo máis que vos chirriou, Sí. ou algo máis que vichen desinteresante, porque tamén quería dar outra nova antes de acabar. A min chirrioume moitísimo a actitude de San Pinal, non? O sea, cada vez que había unha intervención dos socios, os seus xestos de desapropiación, diciste, pero como podes estar nunha asamblea cos socios e estar facendo o que estar facendo cando eres a cara visible xunto co presidente? Pero, bueno, as últimas verbas que soltou xa ao final da asamblea, non? Cando chama topo a un dos socios, que pareceme unha falta de respeto totalmente aos socios. O sea, Totalmente non sei. de acordo. Totalmente de acordo, é dicir, tú podes estar de acordo no que te están preguntando. Primeiro, creo que cada pregunta, todas, mentres non se lle falte o respeto ou se insulta a alguén, creo que son válidas. Sí que hubo certos momentos de tensión na asamblea, como a de un socio, pois un pouco botándolle en cara ao Gemiro pois que se levase con el ao director deportivo, bueno, cousas que o mellor, pois, aínda que algún poida pensalas ou algún poida estar de acordo, pois o mellor pois hai formas e maneiras que, bueno, eso son outras cousas, pero creo que de unha persoa que sendo vicepresidente que poña esas caras, eses xestos, esa forma de mover a cabeza que, non sei, quero dicir, cada un pregunta o que quere, mentres, volvo a repetir, sexa respetuoso. Poderá che gustar máis, poderá che gustar menos, poderás contestar, poderás non contestar, pero creo que o que dice Fiti, non? É unha falta total de respeto e bueno, pois non entendo moi ben o porqué, non? Incomodamos. Comenta por aquí Óscar se credes que chegaremos ao 1.300.000 euros que Argemiro Manotes di que se necesitan. Difícil. Non o sabemos. Terá que vir alguén a xa falou, non? Abriron as aportacións, tamén se abriu ou se deu o poder á Xunta, que, bueno, como di Fiti nestas semanas, pois Argemiro non vai estar, seguramente, estará seguramente xa máis sumando das operacións, e bueno, pois tamén se lle deu facultade para facer accións prestatarias, non? Entonces, bueno, veremos en que depara todo isto, en que deparan todos esos permisos que se lle deron ao clube, que os veremos nos próximos meses, evidentemente. Pero unha cuestión, que a verdade esqueceuseme facela outro día na asamblea. Démoslle permiso a pedir axudas en caso de necesitalas, pero se solicitan unha axuda ao banco, antes de aprobala, non ten que pasar eso polos socios. Saber a cantidade que van pedir. Entendo que non, home, non sei, a verdade, entendo que non, quizáis. Non o sei. É que eu entendo ao revés. Sí que houve momentos, creo que foi fai 3 anos, que tamén pediran un crédito e pediran o permiso aos socios, non sei se habían dado a cantidade, creo que sí, pero non o sei agora mesmo con certeza, non o sei. Eu creo que teñen que pedir o permiso aos socios, sabes? Dar a transparencia de, por mira, necesitamos 1 millón de euros, ímoslo pedir a
o que sei, a banca, e creo que ten que os socios dicir, vale, aceptamos a proposta. Ahora, Sí, no, demos sí. o permiso a que inicien as O que non, tramitacións, pero o que non sei é eso. Bueno, habría que ver moi ben os o estatutos punto. famosos. Eu evidentemente, pois, cada un vota o que quere, nos, bueno, os que estábamos ali, non, votamos algúns que non, outros que sí, bueno, non sei. Quero decir, o que vou con isto é que creo que se lle está dando demasiada carta ancha, creo que non somos conscientes aínda de que 3 millóns de euros son moitos cartos, que estamos falando dunha cantidade moi grande para un pobo como Carballiño. Non sei ata que punto, é dicir, que falamos, tamén falei do Deportivo dicindo, vale, queres un proxecto máis novo, por así decirlo, máis donde lle podas sacar rentabilidade, donde algúns xogadores están che firmando 2 anos. Entonces, non sei hasta que punto eses sueldos se poden igualar a outros, me refiero. Non é que se poidan ou que non se poidan, cada un paga o xogador o que ve conveniente, pero non sei. A min algo non me cuadra, simplemente, llanamente. Evidentemente hai moitas restriccións, rescindíronse a 4 xogadores, agora un adestrador, eso todo vai evidentemente no presuposto directo aos sueldos e as seguridades sociais, pero bueno, non sei. A min quedaronme certas dúbidas nese plano. Así que non sei se vedes algunha outra cousa ou algunha pregunta por aí os espectadores, se queren facer algunha pregunta antes de rematar. Di por aquí Óscar González, bueno, antes decía Benito Canela que o das fichas que comentabas, Darío, como que é mentira. Bueno, non o sabemos, intentaremos enterar, o mellor podemos buscar... Igual o Pabellón. O Pabellón pode ser un dos clubes que poida competir nese aspecto. Evidentemente, supoño que tamén as... Eu non sei, porque non... Bueno, o vicepresidente Xambinal dixo que era o que se podía comprobar, pero eu... Sí, claro que é algo que se non pode tuve comprobar. ese privilegio, nin ese... Entendo que aí o millón tamén entrará o femenino, non o sei, ou se solo comentou da base ou do clube inteiro. Bueno, non o sei. Que hai cousas que tamén, evidentemente, unha asamblea moi longa e quedaste con outros detalles que creo que son máis importantes, que ese é un detalle importante tamén, pero bueno. Comenta por aquí Óscar González que ten que volver César Laje ao VAR, seguramente o invitaremos tamén, quizáis máis adiante, porque como recordades na asamblea tamén se comentou que o CSD en torno a 3-4 meses terá que dar unha resposta a ese proxecto que o Alenteiro lles manda para aprobar a conversión e que despois pase por a asamblea. Aí seguramente falaremos con César, que é unha persoa que, como xa sabedes, é abogado e sobre todo especializado nestes temas, e seguro que estará encantado de estar con nós, tamén socio moitos anos e areiro do Club Deportivo Alenteiro, e entonces pois seguro que o convidaremos. Pregúntanos por aquí que cales Calvos está parecendo o mellor xogador desta tempada. Pregunta García Serrano 28. Mingo para min. Para ti, Fiti? Quitando o inconmensurable Ferreiro, Mingo, sí. Pois eu vou vos levar a contraria, eu vou vos decir Lucalor. Bueno, Luca Lor, sí. O Lucalor, sí. Me parece que en líneas xerais, non, no que na regularidade en todas as xornadas, para min é o xogador que está a maior nivel. Estou de acordo. Nese ámbito. Tamén pregunta aquí Messi que pasou con Félix Jiménez. Animáronse hoxe. Que pasou con Félix? No, creo que o pregunta polo tema da expulsión. Entendo que evidentemente está expulsado, non podía ir convocado, expulsado no outro día co Alenteiro Promesas. Non sei se lle caeu máis un partido, non? Sí, quero que recordar que lle quedan 3 partidos. Pero non sei de que me sona eso. Sí, bueno, que me sona? O que non está enterado, Félix Jiménez, xogador que en principio viña para a primeira plantilla sub-23, se non me equivoco, que xogou os seus primeiros minutos da temporada e fixo co Alenteiro Promesas. Na pasada xornada foi expulsado, non sei, os 10 minutos, pode ser, Milito, unha cousa así, 10-20 minutos. Sí, non sei exactamente que minutos, creo que non tardou moito. Sí, na primeira parte foi. Creo que foi por doble amarela, ademais, me parece. Comentoume unha persona, un afeccionado que estaba no campo,
que non lle gustou nada a actitude de Félix Jiménez co director deportivo Joan Farías, que parece ser que estaba ali presenciando o partido e había, bueno, pois, quizá non era o momento de mostrar tanta complicidade ou unha actitud risueña cando te acaban de expulsar co promesas ao pouco tempo de salir. Como que estaba con de bo rollo ou aí co... Sí, bueno, sí. É un partido que tiñamos que haber ido, por certo, teño que Sí, decir. sí. Creo que ese día estaban tamén... Eu non estaba, pero comentaron unha persona que estaba na grada. Creo que ese día tamén estaba por aí, me parece que Manuel Cid, tamén, parte da directiva, andaba por aí, e algún directivo máis. Non sei, bueno, eso é a resposta de Darío, que é moi boa, a verdade. Millor camiña que che podía darle eu. Preguntan tamén por aquí se César Laje o que ten a sastrería. Pois vai ser que non ese César, ese outro César, gran socio de Club Deportivo Arenteiro. Mandamos un saúdo dende aquí, que seguro que nos está vendo o gran César, alias Pájaro, non? Por outra parte, o gran seareiro de Club Deportivo Arenteiro. E bueno, vou vos dar a última nova antes de ir pechando. Vamos por aquí, teño por aquí un... Non sei se o fixeron oficialmente, pero se non o fago oficialmente, porque xa me chegou a convocatoria. Convocatoria de prensa, non? De Clube Deportivo Arenteiro, na que conta que o Arenteiro informa que tras o anuncio de hoxe do novo adestador Jorge Cuesta, mañá martes, a 1 do mediodía, terá lugar no Estadio Municipal de Espiñedo a presentación oficial do adestador. Así que mañá teremos traballo, a ver se algún de nós poderá estar aí na presentación do novo adestador de Club Deportivo Arenteiro, para coñecelo, para saber como ven o adestador Jorge Cuesta, e, bueno, pois coñezcamos un poquinho máis del. Que hai outra pregunta por aí, Darío? Que te vexo rir moito. Hoxe están cachondos aí no chat, nunca mellor dito. Sí, andan... Publio 8, di, hola Emilio, chámame cando polo tema ese das pegatinas, cando poidas. Home, eu se queres chámote, sen problema ningún, eu chámote, pero non sei de que me fala, señora, non sei de que me fala. Pero bueno, siguen cateima, aquí, nós xa dixemos o que tiñamos que decir, por unha parte, e bueno, pois, que máis vos podemos contar sobre ese tema? Pouco máis. Exactamente. Bueno, antes de rematar, evidentemente, deixaremos outro día, non creo que non acertou ninguén, vamos deixar a porra para o derbi do sábado ás 6:30 da tarde en Espiñedo, Club Deportivo Arenteiro, Ourense Clube de Fútbol. Veña, quen empeza? Calqueira, o que queirades. 2-0. Vale. Fiti? 2-1. Adestador novo, perdón, victoria segura, así que eu vou cun 0, 3 puntiños, cambiar dinámica, portería 0, todos contentos. Non se pode pedir máis. Así que eso. É máis un derbi. Exacto. Exactamente. Bueno, pues nada. Pechamos entonces o chiringuito por hoxe. Falamos desa derrota en Lezama, nova exclusiva en pleno directo da fichaxe de Jorge Cuesta como novo adestrador. Falamos da asamblea, resultados do resto de equipos. Nada, vémonos o sábado por Espiñedo, 6:30, derbi ourensano. E nada, vémonos como sempre o luns que ven a partir das 8, Milito, donde? Na cantina. Gracias.
Saca los dientes, las garras y sal de la barra. Hoy empieza otro ciclo, sácale brillo a tus armas, que prenda la fragua. Hoy se incendia otro circo, hay que salir y